ti coñeces todas as máscaras que hai no Entroido de Ourense? Seguro que o obradoiro de máscaras organizado pola Concellería de Educación xa pasou polo teu cole e aprendiches moitísimo sobre todos estes personaxes, porque hai moitos e son todos moi especiais. Aitor, a ver, contanos que estás facendo. Un cigarrón. E que é un cigarrón? Un cigarrón, É unha persona. sí, una persona disfrazada. E tú sabes donde se chaman cigarros no Entroido? Sabes donde é? eh, Que vos estuveron contando ahora os profes? la verdad, pues no sé cómo decirlo. Estades facendo unha actividade de pintar máscaras. Sí, Por qué? Que estamos celebrando? o entroido. Sofía, que estás pintando? Unha pantalla de xinto. E que é a pantalla? A ver, conta. Pois é unha máscara do Entroido da zona de Xinzo. Ah, tú estuveche algunha vez no Entroido de Xinzo? Non, Pois ora tes que ir, que ora xa conoces a pantalla. se teño que ir. O ano que ven. Se, Este ano xa nada. porque con o COVID non Claro. se pode. Claro. E como vas pintar a pantalla? A ver, explícanos, que leva na cabeza? Asteros e cosas do espacio. Ah, e tú que lle estás facendo? Unha estrela, un planeta, un sol. Ah, vaiche quedar chulísima. Grazas. E como a vas pintar? Que colores lle vas poñer? Pois eso o voy a ver logo, pero supongo que relacionada coa pantalla porque a estoy pintando. Claro, pero que sean colores moi vivos, moi Sí. de Entroido. Sí, moi de Entroido. E tú de que vas disfrazada hoxe? De Harry Potter. Oh, que chulo. Gustache moito. Sí. Carlos, contanos que estás facendo. Estou facendo unha pantalla de xinzo. E que é a pantalla? Pois é un disfraz que levan os de xinzo. Tú estuveche algunha vez no Entroido de Xinzo? Non sei, creo que sí, non me acordo moi ben. Entón tens que volver para refrescar a memoria. Sí, Pero po ano que ven. se vai o COVID para o ano que ven, sí, probablemente. Contanos un pouco que aprendiches hoxe. Pois hoxe aprendí algúns personaxes do Entroido de Ourense. E acordaste de algún que nos poidas decir? A parte da pantalla de Xinzo, que esa non vale. Peliqueiro, cigarrón, ningún outro me acordo. Boteiro. Sí, boteiro. E tú sabes de onde son eses todos? E o cigarrón é de Berín, o peliqueiro é de Laza. Ah, entonces aprendiches bastante hoxe, xa o sabías eso todo. Sí, un pouquiño. Algunas cousas hoxe aprendí, pero outras xa non. E tú hoxe de que vas disfrazado? Hoxe vou de Saiyan. Ah, non conozco, quen é? É dunha serie de a televisión. Pois aprendí moitas cousas que antes non sabía de algúns. Tú sabías que había tantos personaxes en Ourense, de Entroido? Non. Hai moitísimos. E fuches algunha vez ver algún? Solo vin a Pito de Ourense. Ah, esa tamén é chula. Jaime González é o monitor do Obradoiro. Hai ganas de Entroido este ano? Eu penso que sí, penso que, bueno, das circunstancias, pero penso que sí que hai ganas, hai demasiadas, pero bueno, é o que nos tocou vivir e temos que asumilo e sentido e nada máis. Bueno, adaptámolo, pero non o perdemos. Non vamos a perdelo, de feito, hoxe estamos aquí, bueno, estuvemos por todos os coles para recordar aos nenos que, bueno, que a festa do Entroido sigue, o que pasa que vai a ser dunha maneira, hai que, bueno, reinventarse. O que fixemos foi un pouco recordar o Entroido de Ourense, da provincia de Ourense, a importancia que ten, e están facendo unha máscara, bueno, para que a traballen,
poden levar para casa como para disfrutar do Entroido do fin de semana, o domingo do Entroido. E vemos que colleron ben o concepto que están facendo os motivos típicos, non? Sí, entenderonlo perfectamente, a verdad que moi ben, entenderon perfectamente de os motivos, falamos de na natureza, animais, e aí teñen todo color, bueno, que é realmente o Entroido, o color, e sí que o están facendo moi ben, sí que entenderon perfectamente o concepto. E, bueno, xa pasastes por moitos dos colexios da cidade, que tal recibiron os nenos a actividade? Moi ben, a verdade que sí que se implicaron moito. É un tema que, bueno, eles están acostumados ao Entroido, en Ourense, sobre todo, e sí que o entenderon perfectamente, foi super divertido, moi dinámica, e, bueno, sabían que aquí íbamos, aparte viñamos co mapa de Ourense, enseguida comprenderon todo, e sí que sí, aparte moita predisposición por parte tamén dos profesores que se axudaron moito, sí, penso que foi todo un éxito, recordarlle un pouco o Entroido. Algúns colexios optaron por facer entroidos temáticos. É o caso da Purísima, que quixo renderlle homenaxe a todas as profesións que foron imprescindibles durante a pandemia. Os alumnos de quinto, por exemplo, fixeron este vídeo tan bonito para agradecerlle aos sanitarios polo seu traballo. Non che vou mentir, é duro, moi duro. Cada día de traballo vestímonos con traxes abafantes. Chegou o momento no que nin sequera nos recoñecíamos entre nós. Por iso, comenzamos a escribir os nosos nomes na roupa. É difícil estar en primeira liña de batalla, loitando contra ese inimigo invisible. Lidiando co medo, a soidade e o cansancio. Por fin un día sucedeu algo que nos encheu de esperanza. Compañeiros, chegou a vacina. Adiante, cazavirus. Strange in your neighborhood. Who you gonna call? Ghostbusters! If there's something weird and it don't look good, who you gonna call? Ghostbusters! I ain't afraid of no ghosts. Afraid of no ghosts.
afraid of no ghosts. Who you gonna call? Ghostbusters! If you're all alone, pick up the phone and call Ghostbusters! I ain't afraid of no ghosts. I hear it likes to guess. I ain't afraid of no ghosts. Yeah, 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 yeah. Who you gonna call? Ghostbusters! If you have a dose of a freaky ghost, baby, you better call Ghostbusters! A vacina é un paso máis, pero lembra que nos queda un longo camiño que percorrer. Continúa coidándote para estar san e non enfermar. E recorda que os grandes logros se conseguen traballando en equipo. I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. Don't get caught alone, no, no. Canto nos divertimos hoxe, Pero a cousa non queda aquí, porque aínda que este entroido tan atípico xa rematou, no xornal escolar seguimos moi pendentes das vosas actividades e voltamos a próxima semana con moitas máis cousiñas. Chao!